quizás incentivar mais gente a andar de bicicleta, creio que estaria muito bem, porque a parte de ser para a saúde de cada para a saúde geral, e creio que faria a cidade mais simpática. Porque eu vivo bastante longe e como non tuvera coche era imposible que chegara a traballar, porque teño que esperar 20 minutos porque veño o siguiente autobús e que o perdes, chegas tarde. El señor Fraga preguntaba que qué pasaba con los votos de fuera. Se pretende que a Coruña cada vez teña menos coches ou funcionemos menos con o coche e que utilicemos o transporte público, pero non nos dá margen. Creo que hai un autobús cada 2 ou 3 horas e a verdade é que iso hai que coller o coche. Se queixan que non hai, de que hai problemas de tráfico, joder, non fan nada por evitalos. Eu, por exemplo, hoxe estou aquí en Vigo, collín o barco, e vin a Vigo e mañán voltarei collendo o barco e indo para Cangas. Criar pistas para as bicicletas não é suficiente. Creio que há que criar uma certa cultura, mesmo nos condutores, porque esses por vezes é o maior peligro, não? As axudas estas de 100 euros que lles den solamente ás máis traballadoras e as que non estamos traballando, pois que non teñamos dereito a ela. Non está fácil que haxa guardería, sobre todo se só hai unha no ayuntamiento, as familias con unha renta un pouco máis alta, pois normalmente non temos plaza. Mismo andamos mirando para meter a este e creo que non vai haber problema. Eu vexo máis problema para a xente maior. Y ahora que es un hombre, que como aquel que dice está con los pies en la sepultura porque es muy mayor, no deben de criticarlo ni insultarlo como le insultan. Este ano de momento xa me quedei en lista de espera para nas garderías. Debía haber máis garderías públicas. O BNG é noviño como partido, ten que medrar moito. E que siga traballando así como está facendo, que considero que é vital a labor dele. Pensados para ti. Este concello non está pensado pos ourensás. Eu olles a Tello falar é un cielo, como fala, me entendes? Pois facer o que está facendo en Allariz, máis ou menos, porque funciona moi ben. Que haya máis música en Ferrol, máis concertos, aí de parte. Tellar da maneira mellor que podan, pois a participación cidadá, pero non cada 4 anos. Yo de nacionalista non entiendo. Que cambiar os hábitos que teñen estes que están hoxe, xa sería bastante. Hai que facer realidade, non proxectos. De proxectos estamos cheos en Vigo. O Concello había que cambiarlo. Meter a Domínguez e sacar a Porro. Eu son votante do PP, sempre lle votei ao PP e este alcalde teme un pouco decepcionado. Eu sí que vexo que hai cambios, pero falta un empuje maior. O señor Castelao morreu fora. Meu tío tuvo que escapar para fora. Pero coido que o candidato non vai a estar tan perto da xente como hasta agora estivo Lores, non? Yo solo soy desde hace muchísimos años del PP y hasta que me muera. Espero que o señor Quintana nestas próximas eleccións sea o jefe daqui de Galicia. A mí lo que me agrada tamén, oye, é un partido bastante coherente, bastante respetable, así como outros non. Eu querería que fora nacionalista, querería que fora o Bloque. Non que veñan de Madrid a dicir o que temos que facer. Eu así non falei mal, falei unha verdad e de corazón como sinto.